O mundo chinés prepárase para a conmemoración do levantamento de Wuchang, tamén coñecido como a Revolución de 1911 ou de Xinhai, que puso fin a varios séculos de feudalismo, liquidando a última dinastía imperial, a dinastía Qing. No mes de outubro de 1911, en pouco tempo, máis de 10 provincias, consolidouse o proceso revolucionario, declarándose independentes unha tras outra numerosas provincias e propiciando o regreso de Sun Yat-sen ao continente. Por lo tanto, é un feito dunha gran importancia histórica na medida en que abre as portas á proclamación da República de China que lideraría Sun Yat-sen e o Kuomintang, o Partido Nacionalista. É unha data importante tamén hoxe, na medida en que ese 10 de outubro constitúe aínda a Festa Nacional da República de China, instalada en Taiwán, e forma parte do calendario histórico-político do mundo chinés. É unha data, por outra banda, que hoxe en día inspira dúas celebracións. Na República de China, en Taiwán, que se reivindica continuadora daquel feito e do que, de alguna maneira, pois, froito ou consecuencia, amosase continuadora tamén daqueles tres principios do pobo que enunciara o Kuomintang e Sun Yat-sen de soberanía, democracia e benestar. Na República Popular China destácase tamén a importancia deste feito na medida en que sitúa a China nun novo carril, nunha nova orientación, nunha nova perspectiva, poñendo fin a ese período de decadencia iniciada de maneira máis notoria durante as guerras do opio, pero que non constitúe realmente desde a súa perspectiva o auténtico resurdir que se iniciaría en 1949, É nesa data, coa proclamación da República Popular China, o 1 de outubro, onde realmente comeza o resurdir, donde o resurdir toma corpo, pois entre 1911 e 1949, pois desenvólvese toda unha situación caracterizada polas agresións externas, as guerras internas, nun escenario de extrema dificultade e volatilidade. Pese ao bo entendemento que hoxe en día existe entre Taipei e Beijing, un bo entendemento que xurde a partir de 2008 coa retoma do poder en Taipei do Kuomintang, o feito é que, a pesar da boa sintonía, esta celebración, esta conmemoración tan importante no calendario histórico-político do mundo chinés está dando lugar, paradoxalmente, a dúas celebracións.